Ben, imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal correspondente ao xoves 25 de outubro. O primeiro, aprobación da acta do Pleno anterior, 27 de setembro. Votos a favor. O segundo sería dar conta das resolucións da Alcaldía e acta da Xunta de Goberno correspondentes a 17, sesión extraordinaria do día 11 do 9 e acta número 18 da sesión ordinaria do día 24 do 9 de 2018. As resolucións da Alcaldía van do 749 a 837. E as xuntas de goberno son as xuntas de contantes 17 e 18 do 11 do 9 e 24 do 9. O seguinte punto do orden do día sería dación de conta da resolución número 915/2018 do 19 de outubro pola que se aproba a liquidación do orzamento de 2017. É unha dación de conta que, como explicábamos na Comisión de Goberno, despois axuntarase esa liquidación ao que é a conta xeral e onde, de alguma maneira, se entra máis en debate. Agora queda nunha mera dación de conta. Vale. Pasaríamos, hai que votar, non sei, observación de conta. Pasaríamos á aprobación inicial do crédito extraordinario 1/2018. Ten a palabra o voceiro de Facenda para explicar o... A proposta de decreto extraordinario que traemos neste punto ben determinada polo peche da liquidación e polos resultados da propia liquidación e polas determinacións que se incluen na propia liquidación. A liquidación, o documento da liquidación é un documento que se achegou, polo menos na Comisión de Facenda, e nas conclusións, en concreto no diagnóstico, hai un punto 3 que determina o destino do superávit orzamentario e é o que nos trae aquí o punto do decreto extraordinario. Nese punto 3 di que o superávit orzamentario que hai que aplicar é o importe da capacidade de financiamento 748.018,24 euros dun remanente total de 1.118.939,30 euros. É dicir, houve un remanente de tesourería de 1.118.000 euros e dese remanente o que se entende o que se califica como capacidade de financiamento, que son 748.000, é o motivo da xeración de decreto que nos trae aquí e que propoñemos. O destino deses 748.000 euros tamén está pautado e debe aplicarse a atención de débeda, tanto débeda financiera cos bancos como débeda comercial. Débeda comercial, en concreto, aquela débeda comercial que corresponde a anualidades anteriores. E, pois, seguindo o que nos propón a intervención municipal, a Alcaldía trae a proposta de destinar estes 748.000 euros aos dous conceptos que se propoñen: atención de débeda comercial e reducción de débeda financiera. A proposta de Alcaldía e de Goberno incrementa
o creto, incrementa o creto en 51.000 euros para deixar os créditos financeiros con entidades bancarias, aqueles que teñen custo, bueno, que o seu interese é superior a cero, en concreto as débedas que ahora mesmo hai co Banco Bilbao, pois deixalas a cero. Entón, para deixalas a cero, temos que destinar unha parte do remanente que non está suxeita ao pautado pola norma de financiamento das entidades locais, unha parte dese remanente para que a débeda cos bancos quede a cero. Entón, en conclusión, o que se propón é adicar a cantidade, adicar o superávit do orzamento 748.018,24 aos dous conceptos, que sería gastos pendentes de aplicar a 31 de 12 de 2017, 319.402.000 euros. Amortización extraordinaria de préstamo, 428.616.000 euros. E adicar tamén a cuantía económica libre de aplicación do superávit orzamentario, 51.657 euros, para deixar a débeda co Banco Bilbao Vizcaya en cero, para deixar os dous préstamos a cero. Unha observación importante é que se ben se están atendendo gastos de anualidades anteriores, son gastos que xa están atendidos, é dicir, son gastos que están pagados, pero que corresponden a anualidades anteriores, entón podense incluir no concepto de remanente de tesoureiría. É dicir, non son gastos que os provedores non están pendentes do cobro. Eso xa foi pagado, pero sigue tendo ese gasto, sigue tendo a consideración de gasto de anualidade anterior e sigue sendo, pode seguir aplicándoselle o destino do remanente de tesourería, en concreto a partida de capacidade de financiamento. É unha precisión importante porque, claro, estamos falando de gasto de 2017, claro, alguén pode dicir, bueno, pero están sin pagar. Non, están pagadas. Co cal, o que imos facer aprobando este decreto extraordinario, o que imos facer é dotar de máis capacidade aquelas partidas nas que se tuvo que atender gasto de anualidades anteriores. Eso é unha precisión. Outra precisión tamén é, bueno, o que se deduce cando se falaba da débeda cos bancos, e é que coa proposta a débeda bancaria quedaría a cero e quedaría pendente o que é os cretos ou a débeda vinculada aos préstamos da Deputación, que teñen ademais uns períodos de pago determinados que se iniciarían pois despois de 2020, co cal tampouco eso se podería amortizar ainda que quixéramos agora. Entón quedaría os préstamos da Deputación e despois quedaría pendente algo que ainda non está formalizado, pero que prevemos formalizar, que é o préstamo para a adquisición do Pazo de Riansiño, que pode ser un préstamo que haxa que negociar con capacidade financiera propia da corporación, ou un préstamo, tal como fixemos, que nos facilite o Instituto Galego de Vivenda e Solo, que foi algo que tratamos no pleno anterior.
todo procedimento realízase por trámite de urxencia, e aquí tamén se explica por que se realiza por trámite de urxencia. Realízase por trámite de urxencia por unha parte, o que é a aprobación da liquidación, o peche e a aprobación da liquidación prodúcese agora, prodúcese, bueno, en concreto hai uns días, e o que é a xestión deste decreto, pois ten uns prazos limitados porque estamos a final de anualidade. Entón, debemos intentar facilitar a xestión deses cartos que nos que quedan como consecuencia da liquidación, pero o prazo que temos é corto. É corto porque estamos no mes de novembro e efectivamente hai que facer toda a xestión de pagos, de tramitación de facturas, etc. Entón, por eso, a urxencia de leválo á Comisión de Facenda pois con un pouco de premura, e por eso tamén a razón de acudir a un prazo de exposición ao público corto, de 8 días, de 8 días hábiles. Entón, a proposta sería, por unha parte, aprobar por urxencia a modificación de decreto, segundo, aprobar o expediente decreto co seguinte detalle, e entón aquí aparecevos en concreto as partidas ás que vai destinada o creto que se propón, e pon, bueno, pois cada unha das partidas, non? Administración xeral, seguridade e orde público, tráfico, protección civil, bueno, está detallado, pudéchedelo ver e ver o que se destina a cada unha das partidas. En total, o que se destina a cada unha das partidas, xa comentamos antes, é a cantidade de 319.402 euros. Isto é o que se destina a atención de gasto. E a débeda, a amortización de créditos, a cantidade de 428.616 procedentes do remanente de tesourería vinculado á capacidade de financiamento, e 51.000 libres desa vinculación, que é o que fai que os créditos bancarios queden a cero. A propia proposta incorpora unhas reflexións e unhas justificacións a respecto de por que é necesario facer isto. O que se intente é, bueno, pois, de alguna maneira, ter unha economía o máis forte posible, é dicir, que haxa a menor débeda posible, tanto débeda comercial como débeda con bancos, e aos efectos de poder afrontar, pois, bueno, pois, tanto que veñen sendo anualidades posteriores como algo que xa temos comprometido e que acordamos todos, como é a compra do Pazo de Riansiño. A compra do Pazo de Riansiño ten dúas partes. Ten, por unha parte, a adquisición dun patrimonio, pero por outra ten a parte de postar en marcha dun servizo que tamén vai xerar gastos. Entón, todo isto, a parte do que é, digamos, a xestión ordinaria do Concello, o que nos pide é que sexamos disciplinados, prudentes, e a vez, bueno, pois que intentemos, efectivamente, pois todo o que son débedas, e se se poden resolver, pois resolvelas, non? O asunto foi visto na Comisión de Facenda, comprendo que foi visto con uns prazos pequenos de tempo, pero foi visto, foi informado favorablemente, coa abstención, co voto a favor do grupo de goberno e ca abstención dos demais grupos. E, isto é todo o que penso que corresponde expoñer
Eu, seguindo un pouco o sentido da propia proposta, pois pido que efectivamente o crédito se poda aprobar e se poda destinar ao que propón a propia proposta. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Voceiro de Rianxo Común. Bueno, en primeiro lugar teríamos que facer unha pequena recriminación, que, bueno, facer recriminacións é a tarea un pouco da oposición. Teríamos que facer unha pequena recriminación pola data e a urxencia. Todo isto é froito de non liquidar o orzamento do 17 en tempo. Vimos con máis de medio ano de retraso. Entón, entendemos que iso é recriminable. Tamén hai outra cousa que queremos recriminar e que forma parte de unha das nosas teimas, que é que, vamos a ver, non me refiero tanto ao que é o documento de aprobación deste crédito, sino de onde procede este crédito, dunha liquidación. Entonces, preséntasenos a liquidación do orzamento, que é un documento moi técnico e así debe ser na súa elaboración pola interventora, pero nós sempre pedimos que se fixera un esforzo de divulgación, fundamentalmente en dous documentos, no orzamento e na liquidación do orzamento. Entón, nestes 3 anos e medio nada podemos ver nesa dirección. Incluso máis recriminable porque sabemos que o alcalde ten formación didáctica, entón, pois, é máis recriminable ainda. Xa entrando na cuestión, a ver, o dato que teñamos superávit orzamentario é un dato positivo en sí mesmo. Sin embargo, non é tan virtuoso os feitos que o provocan. Por que temos ese superávit orzamentario? Témolo porque ingresamos máis do previsto? Pois non, na liquidación do orzamento díxenos que non, que ingresamos menos do previsto. Témolo porque non pagamos en tempo? Pois sí, témolo porque non pagamos en tempo, a pesar de que o portavoz nos diga que son os acreedores, esos cobraron a conta de que outras partidas ten vacías e de que outros ten sin cobrar. Cai de caixón. E témolo do xuste ao que obriga un orzamento prorrogado, porque estamos falando da liquidación dun orzamento prorrogado, que tampouco, ou sea, prorrogar orzamentos para nós tampouco non é moi virtuoso. Entón, eso obriga a un axuste e eso tamén provoca que teñamos este superávit. Témolo tamén por orzamento non executado? Pois probablemente, non o poderíamos afirmar tallantemente, pero probablemente, e non executar orzamento tampouco non é unha virtude. A que o adicamos? Pois adicámoslo a pagar obligacións pendentes, claro, por suposto, temos que aplicar a pagar obligacións pendentes e obligámoslo a pagar créditos bancarios. Vale, pero a pregunta é: podíamos adicalo a outra cousa? E a resposta parece ser que non, porque incumplimos os períodos de pago a proveedores, por lo tanto non o poderíamos adicar a investimentos. Entón, digamos que, bueno, que sí, que facemos un pouco o que temos que facer, pero que non estamos sendo moi virtuosos no que é o proceso, tanto o que é na xestión como, e queremos volver a incidir nelo, o que é os cartos son de todos e, se queren, neses dous momentos, orzamento e liquidación do orzamento, todos deberíamos poder entendelo. Ao nivel que fora, pero deberíamos poder entendelo. Olvidábasme, apoiámoslo, non queda moito outra opción, pero con estas salvedades que señalamos. Partido Socialista. Gracias. Nós tamén vemos como positivo que sala o remanente positivo, valga a redundancia,
pero queríamos facer fincapé en os prazos, por exemplo, que é verdad que agora a urxencia de aprobar o crédito, porque senón acabase no noso ano e xa non podemos habilitar que se poda cargar gastos a esas partidas que vamos a reforzar co que liberemos con isto. Entonces, parecenos que non podemos admitir máis xa a razón de que o servicio de intervención este saturado, ou que xa dixemos, creo que en algunha ocasión, na que, dentro do noso grupo, pensábamos que se realmente fai falta unha peza máis nese departamento, pois que se faga, e que incluso eso axudaría, ao noso entender, a ter un resultado incluso máis positivo, porque podías ter feito ao mellor algún contrato que deses que sempre vemos facturas que teñen un reparo, entonces eso axudaría a ir sacando traballo e ir evolucionando. Xa dixan moitas veces tamén que sabemos que non pode facerse todo dun plumazo, pero pouco a pouco ir sacando cousas. Respecto do crédito extraordinario que se propón e do reparto, bueno, pois nos tamén creemos que a lei xa che obliga a facer eso, pero bueno, aparte disso, bueno, tamén nos parece que intentemos liberarnos de deuda financiera privada. Pero, bueno, tamén me gustaría agradecer que a actitud da Diputación de Reparto de Fondos sexa ese e nos permita ter cartos ao xuro cero. Nada máis, eu pediríamos que se intente facer os orzamentos en tempo, que a liquidación veña, bueno, pois xa non digo que en marzo, pero bueno, en junio, e que agora non nos vamos a meter nun lío se non nos dá tempo a presentar dentro dun plazo razonable a conta xeral para que o órgano fiscalizador poda facer o seu traballo e nos teñamos algún problema, que seguro que o hai. Eu sei que podes dicir que hai moitos concellos que non teñen feito, pero nós sempre acostumbramos a ter as cousas en tempo e intentaríamos, ou digo que temos de intentar facelo así. Nada máis, eu que poñamos o que haxa que facer para que, como nos parece, que o Servicio de Secretaría de Intervención é unha caldeira que para nós ten que funcionar ben, porque é ali onde miras e tes os cartos, onde che din que os gastes, onde cando veña a factura pagan, e iso faceríanos ter unha realidade moito mellor neste momento. Nada máis. Gracias, Partido Popular. Gracias. Nós, pois, un pouco seguimos as líneas dos compañeiros. Creemos que este superávit, non é bo neste caso porque foi debido a mala xestión do equipo de goberno, xa que o non haber personal no Departamento de Intervención supuxo que, por exemplo, tuveramos que aprobar no ano 2017 casi 1 millón en créditos extraordinarios, co cual tamén se pode explicar parte deste superávit. Nos, claro, que queremos que se poda cumplir cos facturas, cos pagos proveedores, por eso sempre apoiamos os créditos extraordinarios. Confiamos no equipo de goberno, por eso apoiamos os presupostos en que isto se está traballando para que non volva a pasar este ano, que se van cumplir os presupostos tal cual os elaboramos e non vai haber máis modificacións de créditos iniciais, como tuvo que haber tamén no ano 2017. Evidentemente vamos a apoiar por responsabilidade, porque sempre que podamos axudar aos rianxeiros e rianxeiras a que teñan todas as necesidades bens e inversións que este Concello lle poda dar, para iso sempre poden contar co Partido Popular. Máis nada, gracias. Ben, só por matizar algunha cousiña que se leu no debate, estamos falando dun grau de execución que no que foi informe de intervención falaba do 76%, é dicir, eu creo que é un grau de execución bastante alto, viñamos dun 60 e pico, pasamos o 76, e aquí non contan os proxectos que teñen xa a partida comprometida, é dicir, que non podedes dicir non, é que non saliron proxectos do plan de obras ou tal, eso non conta a hora de computar este grau de execución, porque xa teñen unha partida a parte e teñen unha reserva de diñeiro feita, é dicir, que non afectan. Hoxe mesmo saían de Xunta de Goberno aproximadamente 600.000 euros de proxectos para distinto grado de licitación. Aquí é un tema que vai pouco a pouco, non se pode resolver unha carencia de algunha persoa ou dun equipo
nuns meses. É necesario incorporarlo. Tomáronse as medidas incorporando esa persoa, aproveitando o marco legal das xubilacións para incorporar un técnico que esperamos tamén axude ou resolva de alguma maneira a idea, pois máis libere de algún xeito o que é o traballo dos servizos de secretaría e intervención, non? Sobre todo no que se comentaba do programa. Eu creo que é positivo que haxa un remanente positivo. Por certo, esas noticias, se a nada que collamos, non nos pretendemos escaquear dicindo, bueno, todos están tardando. O que sí, tamén nos debería facer reflexionar é que se hai moitos concellos que están tendo problemas para sacar adiante proxectos do POS, se hai moitos concellos que estamos en prazo dun mes ou doutro, a nada que collamos a hemeroteca, vemos que todos estamos anunciando as liquidacións agora e que hai un certo problema que poderemos intentar resolver, que non só noso e os outros, pero tamén non podemos afastar o ollo de que hai un problema que está afectando as maquinarias dos concellos. Entón, haberá o que resolver tamén. Hai cousas que son xerais que haberá que resolver en clave xeral, a ver como se soluciona isto, porque é un problema que está afectando a moitos concellos e nós tamén tomaremos as nosas medidas, que eu creo que algunha tense tomado pois vía orzamentos. Evidentemente, claro, efectivamente aquí hai uns datos que son positivos, excepto que xa o decimos nós tamén, o período medio de pago a proveedores é a única das claves orzamentarias que está impedindo que efectivamente poidamos tomar outro tipo de decisións e teñamos que tomar as que se toman. Pero que tamén había un escenario diferente hai uns anos, que era que o forro neto non era positivo, que o remanente era negativo, que moitísimas cuestións estánse resolvendo. Cos méritos, pois seguramente de todos, unha parte de Diputación, outra parte medidas fiscais que se teñen tomado, outra parte vía recursos de ingresos que se buscaron. É dicir, que é un conxunto de cousas que dá que a forro neto, remanente positivo nun millón, etc., estean sobre a mesa e poidamos non destinar a tapar únicamente algún furado, sino destinar a resolver e quedarnos en débeda cero. É dicir, neste momento, o único crédito que teníamos que afrontar con custe de capital ou se sae o préstamo pedido á Xunta sería o novo do centro de día. Todo o demais queda a cero, todos os créditos pasados, excepto tamén os da Diputación, que son subvencións en diferido, para entendernos. Cando alguén colle a conta e ve que a Diputación son aproximadamente 800.000 euros repartidos desde 2015 ou 2018, eu estou seguro que a vontade da Diputación é que isto nunca quixo ser un crédito, isto era unha subvención máis dentro do plan único que queren vir aos concellos. Eu creo que están agardando o momento necesario, por eso o prolongan, para que se pague do 2020 ao 2030 ou do 2021 ao 2031. Ese é o escenario que están buscando. E eu creo que antes, para intentar condonar, perdoar, porque formaba parte dos diñeiros que a todos os concellos nos repartiron con datos positivos e por igual. E dicir, pasar dun escenario onde debíamos toda unha serie de cartos aos bancos a de repente poder decir a día de hoxe que con esta medida que se toma hoxe quedamos a cero con toda a débeda bancaria, a cero con toda a débeda bancaria, e que podemos afrontar un reto que temos importantísimo, que é o da compra dun ben patrimonial valiosísimo como é o Pazo de Rianxiño, pois eu creo que é moi positivo. Hai que tomar medidas, evidentemente, para corrixir o pago do período medio, que está aí como unha lousa, solucionouse nos primeiros meses do ano, agora volve a empeorar, seguramente estea mellorando agora con vistas este último trimestre. Tómanse tamén medidas dentro deste crédito para axudar a esa liquidación, como é o traslado de aproximadamente 300.000 euros, 319.000 neste caso, de facturas xa pagadas, a maioría, debe ser un 95%, se non o 100%, xa están pagados, pois eses 300.000 axudarán a dar liquidez e que non teñamos aquí pois esa figura que mencionaba antes do ano pasado, recoñecementos extrajudiciais de crédito. Pero hai tamén unha medida para intentar mellorar a liquidez. E aínda queda unha cantidade adicional que
falamos na comisión e anunciábamos de outros 300.000 euros aproximadamente dese remanente de tesourería, que a proposta é, a partir tamén do informe de intervención, de deixalo un pouco en expectativa a facturas que poidan vir, algún proxecto que sexa necesario cometer, algunha subvención nominativa que poida aparecer ou algunha actuación que poidamos incorporar daqui a fin de ano. Esa é a proposta que se trae. Eu entendo os reproches, efectivamente, que a todos nos gustaría estar discutindo isto hai varios meses e o grupo de goberno os primeiros tamén, porque evidentemente sería darlle aire no medio da temporada e non casi cara ao final. É dicir, que non é porque se queira, aquí non hai nada que se queira deixar a última hora de a ver que acontece, senón que nós tamén somos un pouco perjudicados pola situación, pero non debe afastarnos do carácter moi positivo de que contemos cun millón, porque o escenario foi moito peor nalgúns momentos e agora afortunadamente estamos discutindo onde destinamos 1 millón. Xa digo, cun grau de execución importante, do 76%, donde os proxectos aprobados pola Diputación non computan nese grau de execución, iso sería un pouco a maiores, por tanto non se pode dicir que este millón veña de que non se foron as partidas do POS ou do PAI ou dos anos anteriores. Iso vai a par. Para computar este millón son outras cousas, venen doutras fontes, entón eu creo que é positivo e que haxa o diñeiro reservado para efectivamente poder impulsar proxectos de actuación agora neste momento. Entón, bueno, eu creo que entendo, ademais, e grazas pola responsabilidade que toman os grupos, pois tamén en apoiar este destino, pero creo que efectivamente temos que quedarnos tamén coa parte máis positiva, que eu creo que é que vai quedando un horizonte progresivamente, nada se consigue nun ano ou ano e medio ou dous, sino que é un traballo continuo de mellora xeral do estado económico, non? E oxalá pois poidamos, efectivamente, que si aínda por riba de todas as magnitudes en positivo, se aínda estuéramos hoxe falando de período medio de pago en tempo, nos estaríamos falando pois, igual de destinar a outras actuacións, non? Pero, bueno, en todo caso, sí que igual unha das reservas, e ás veces, pois, forzado, sí, pola situación, pero eu creo que é unha medida moi prudente tamén amortizar o crédito a cero. Eu creo que é unha medida prudente, e porque se pode, que igual a tiñamos que tomar, aínda que pudermos destinar diñeiro a outras cousas, porque o traballo que ven aí, o 1.600.000 do Pazo de Renxiño é importante e é necesario pois, tamén estar preparados, como ben dicía o Concelleiro de Facenda. Entón, bueno, por a miña parte máis nada, pasamos a votación, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto de orden do día é a desafectación das vivendas dos mestres, o bloque B das vivendas. Tamén foi tratado na comisión informativa, co voto favorable do 22 do 10 do 18, o voto favorable de varias formacións. Paso a explicar, de alguna maneira, sí. As vivendas dos mestres, sabedes que xa hai un ano trouxérase a desafectación do bloque A de vivendas correspondentes ás antigas vivendas dos mestres que están na rúa dos mestres. Naquel momento estaban baleiras as 6 primeiras e tiñan pois, un certo grau de uso que impediu que a educación, pois, naquel momento, tras o informe das direccións e da propia inspección educativa, non permitise incorporar as outras 6 vivendas, as antigas 6 vivendas, ao patrimonio xa do Concello para o seu uso. As 6 primeiras firmouse estes días o contrato para facer a restauración. Declarouse oferta. Bueno, pois declarouse oferta mellor, non se asinou o contrato. Bueno, resolveuse o concurso, a adjudicación e a espera de que complete a documentación a empresa escollida, vale? Entón, ese vai encaminhado. E agora, con vistas tamén a formar parte de equipamento social ou vivendas de alugueiro ou vivendas de emerxencia, preséntase esta proposta para desafectar as 6 segundas unha vez se resolva o problema que xa está encamiñado, porque xa hai informe favorable das direccións dos centros de ocupación do bloque B.
Por lo tanto, un pouco o destino que se ve, e por eso se solicita, é para poder solicitar con vistas ao ano que ven unha nova subvención do programa concreto de rehabilitación de vivendas dos mestres do Instituto Galego de Vivenda e Solo con destino a vivenda de alugueiro social e equipamentos municipais. Solicítase a desafectación do chamado bloque B e remitir á Xunta esta petición do Concello para que desde a Xefatura Territorial de Educación procedan a desafectadas. É un pouco o mesmo camiño que traíamos no pleno pasado arredor das vivendas de Abuín, e agora un pouco é o bloque, digamos, xemelgo do que xa temos desafectado e no que se pretende desenvolver ese proxecto de vivenda de alugueiro social dentro do programa de vivendas baleiras subvencionado polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Teñen a palabra os concelleiros, concelleira do Partido Socialista. Vamos a ver, eu antes de empezar con este punto ou acabar co anterior, porque sei que o alcalde non lle gusta darnos un segundo turno de palabra e bueno, dedicar os cartos àquilo que tens que dedicarlos chamaselle facer da necesidade virtud, pero eso sempre foi así, o sea, faise con esos cartos do remanente o que hai que facer, o que non podemos facer outra cosa. E despois tamén, bueno, así un pouco en tono de chanza, este goberno, que nós non somos nada integristas da débeda cero, ni nada disso, deixámoslo de manifesto en múltiples ocasións, non? Pero é que este goberno non sei cantas veces nos ten deixado a débeda cero, e hoxe volveunos a deixar outra vez. Pagamos 500.000 e pedimos 1.600.000, pero volvemos a deixar a cero. Isto, os números realmente torturándoos ben, podemos facer decir o que queremos. Temos unha situación económica razonable, eso sí que o comparto e tal, pero xa outra serie de afirmacións sempre resulta máis complicado. Bueno, centrándose un pouco no punto que estamos tratando aquí, bueno, para nós hai dúas cuestións. Viñaron últimamente algunhas desafectacións máis e tal, e nós pensamos que o Concello é titular de moitos máis inmobles dos que dá xestionado. Eso provoca unhos gastos, os inmobles dos que somos titulares provocan unhos gastos e, pola contra, reportanos poucos servicios. Entón, nós eso é algo que creemos que está totalmente contrastado. Despois falase de desafectar para dedicar a usos sociales. Bueno, o término é bastante xenérico, algunha pista danos, pero é bastante xenérico. Levamos algunhas desafectacións máis feitas para usos sociales. E nós levamos aquí 3 anos e medio, algúns xa casi nos imos ir, e a verdade é que non vimos gran cousa de eses usos sociales, esas actuacións que conduciran a ese servicio. Bueno, pois serán todos de aquí para diante, hasta de aquí non. Nosotros xa queríamos ver algo feito e a partir de aí empezábamos a votar a favor este tipo de cousas, non? Pero o que vemos é que acumulamos inmobles, que acumulamos os gastos que lógicamente provocan eses inmobles, e que pola contra, por incapacidade de xestión, por mellor é que non temos, bueno, pues personal, non temos capacidade de xestión, e están sin usar ou con usos anecdóticos en unha gran cantidad de casos. A segunda cuestión é o tema de uso social e, en concreto, neste caso, falouse de vivendas sociales. Por suposto que nós somos partidarios de axudar a garantir o dereito a vivenda, un dereito básico. Parece ser que hai unha serie de familias que cumplen non sei que requisitos para ser usuarios desas vivendas. Bueno, vale. Seguramente, se colléramos esas familias e as puxéramos nun lugar máis ou menos afastado do Concello, diríamos que as estamos segregando. Como é na vila, decimos que as estamos integrando.
e técnicamente o concepto pode ser integrar, pero hai un concepto que é superior de integrar, que é incluir. Incluir é colocar aquí ou alá. Estamos poñendo moi fácil a construción de tópicos de tal en torno a esa xente que imos colocar aí. Por lo tanto, que imos colocar aí, se algún día colocamos. Non podemos estar en desacordo, porque, como dicía antes, pensamos que Por favor, un pouco chino, porque senón non escoitamos as intervencións. Como dixen, non? Bueno, pues que o dereito á vivenda nos parece un dereito básico, pero que creemos que había que explorar outra serie de cuestións que realmente sí que nos permitirían incluir a esa xente. O programa de vivendas galeiras, xa sei o que a xente non se apunta aí, pero hai que traballar ese tema. E para nós hai un tema pendente que é o das vivendas propiedade de bancos rescatados, que son as vivendas pagadas con cargo público e tal, e que habría que ver a forma de forzar un pouco esa situación. En conclusión, pois non nos imos opoñer, non nos podemos opoñer, e tampouco imos apoiar, porque creemos que hai fórmulas mellores. E, sobre todo, que quereríamos ver a concreción, a posta en funcionamento de algún deses equipamentos dos que nos estamos facendo titulares e que, de momento, só vemos que nos den gastos. Nos ímonos a estar. Partido Socialista. Gracias. Nós, como nos outros casos que se ven, anteriores, creemos que vamos a apoiar, porque nos parece que, aínda que é verdade que o investimento de hoxe é o gasto corrente de mañán e temos que ser conscientes de que vamos a ter que sostelo, pois parecenos que neste caso, que xa é unha infraestructura que está, que se non toca mal o Concello, creo que se vai arruinar máis, entón parecenos que é interesante que se faga esa desafectación para que podan dedicarse aos que sean fins sociocomunitarios. Nada máis. Apoiamos a proposta. Eu teño que tamén comentar diante do argumento de que non deixo falar aquí, deixase falar hasta o público que interven. Si, en moitos concellos nin o público deixa de intervir, e aquí deixamos, non poñemos límite nin as mocións, non poñemos límite aos turnos de intervención. O que sí que é costume, e eu creo que é bo costume, é que o alcalde acabe pechando. E iso ás veces non se lle quere deixar, porque se empeza a intervir aquí, alá, acolá. E é un pouco buscar ese costume. Despois, límite de intervención nunca se pon. Por lo tanto, eu creo que non é... se quere ser malicioso de que le van mandar a mensaxe de que non se deixa falar, eu creo que non é cando menos de verdade de todo, porque o único que se quere é levar un debate dunha maneira razonable, e sempre, pois, o alcalde pecha os turnos, isto é así, alá, e en todos os lados. O que xa é diferente é a barra libre que hai para falar, a barra libre que hai para intervir en tempo, para presentar iniciativas, mocións, etc., que é o que non é tan normal nin tan novidoso en moitos sitios. Cando antes falábamos da débeda cero, eu creo que é a primeira vez que falamos dese concepto. Podíamos falar de que nos encamiñábamos cada débeda cero, podémoslo falar, porque iban encamiñándose aí, pero esta é a primeira vez que decimos que non queda ninguna débeda do banco. Non queda ninguna débeda do banco, e iso é palpable coa proposta que se trae, non queda ninguna. E iso é a primeira vez desde hai moitos anos que acontece. Entón, vale, pois está aí. Eu tampouco, e aquí tampouco se fai nunca exercicio do da débeda, sempre lle poñemos a coletilla de que queremos a débeda para poder endebedarnos, queremos ter capacidade de pedir crédito,
porque nós o que queremos facer frente é ao crédito que ven agora para o Pazo de Rianxín. E para iso había que facer ben as contas e estar no escenario económico, porque se estuéramos na débeda superior ao 75% non nos deixaban, había que preguntarlle a outras administracións. E nos hai tempo que deixamos de ter que preguntarlle a outras administracións se podíamos ou non investir ou pedir un crédito. Eso xa hai tempo que o fixemos. E logo hai tamén cuestións que son importantes, deixalo a cero, efectivamente hai ano e medio, 2 anos, pedíamos un crédito para facer obras en todas as escolas unitarias do Concello, fixéronse as obras e hoxe con esta medida págase todo ese crédito que se pediu. En ano e medio, 2 anos, está amortizado. Non terá o seu valor, pero eu creo que é importante. E é importante por sí, por decir que non debes nada, non. É importante porque nos vamos embarcar noutro crédito, e un crédito importante. E eu creo que, como corporación, é importante que achantemos o camiño para isto. E no caso concreto das familias, efectivamente hai 8 familias que cumplen os requisitos. Estamos falando de familias que cumplen o requisito do convenio de vivendas baleiras da Xunta, que firmou a FEGAMP e firmou o Concello de Rianxo e algúns outros concellos. Entón, estamos falando de familias, algunhas con problemas, pero tamén familias numerosas, familias en risco de desafiuzamento, familias en situación de emerxencia social e familias, ás veces, que lle veñen malas e teñen que ir a un baixo nivel de alugueiro para poder ir. Entón, vai ser o que se vai instalar co regulamento que está aprobado polo FEGAM e polo Instituto Galego de Vivenda Solo, van ir familias absolutamente normais, nin gueto, nin se lle vai poñer ali, porque están nun lugar absolutamente céntrico. E entón, para poder facer iso, tuvemos que facer un longo camiño. Oxalá puderan estar abertas a día de hoxe, pero son das primeiras propostas que se apoian desde a Xunta para facer esa vivenda de emerxencia social nas antigas vivendas dos mestres. É dos primeiros, e unha das cantidades máis cuantiosas. E nos vai permitir que, aínda que a oferta privada non puxera casi que ninguna vivenda en todo Galicia para este programa, casi ninguna, hai 16 en todo Galicia. Saía outro día mesmo o debate, só houve 16 vivendas en todo Galicia, dos cerca de 40 concellos que se puxeran para alugueiros tasados, e poder estas familias ir aí. Frente a ese panorama de 16, nós o que traemos é unha proposta de inversión pública, de patrimonio municipal, de patrimonio público, para poder ter sitio para acoller a esas 8 familias de Rianxo con situacións diversas. Pode haber maltratos na casa, pode haber situacións de familias monoparentais. En todo caso, calqueira desas situacións son situacións que están tasadas dentro do convenio, que están revisadas por servicios sociais e terán un sistema de adxudicación. Agora, coas obras que comenzarán, espero que axiña salirán as 4 primeiras, non sei se as veremos dentro deste mandato, pero en todo caso queda o camiño sementado para as 4 seguintes, e o que traemos hoxe tamén, facer camiño para as 4. Hai unha altísima ocupación dos locais do Concello, pero altísima. O que pasa é que ás veces os locais hai uns que se poden poñer a funcionar e outros hai que ser prudente e poñelos ao ralentí pola súa situación. E ustedes tamén están vendo que se van facendo con pequenos encaixes de bolillos para ir pouco a pouco facendo e dotándonos de subvencións para axudar a realizar calqueira actuación. E o que usted confunde, eu creo, que é a prudencia ou buscar de encaixar e buscar investimentos e axudas fora que complementen os recursos do Concello, porque nunca son ao 100%, pois o confunde con que non sabemos que facer con eles. Sabemos moi ben que facer con eles. Moitos están ocupados e algúns están prácticamente ao 100% de ocupación. E cada vez veñen máis, porque moitas asociacións piden e queren locais, non hai ninguna que lle interese compartir. E hai máis das que parece. E se non, un día revisamos e veremos que hai. Porque se hai 2 grupos de baile, os 2 queren grupo de baile. Se hai 2 grupos de música, son 2 locais de música. Se hai 2 asociacións de festas, as 2 queren locais. E a todas esas se está intentando dar equipamento e espazo. E iso é o que hai. O sea, non é, o que hai é prudencia, efectivamente. Se hai un problema de accesibilidade, non se abre así porque así. Agardaremos que estean resoltos os problemas de accesibilidade para darlle un uso 100%. Saben, ademais, porque
participan das comisións de contratación para tratar tamén o tema do POS, que hai determinados equipamentos que teñen problemas de accesibilidade e que algúns se está resolvendo, que hai unha subvención nominativa para o antigo liceo, que hai unha subvención dentro do POS para un ascensor no ISM, que estes proxectos do Instituto Galego de Vivenda Solo ten ascensor para resolver o problema da accesibilidade das vivendas dos mestres, e se están facendo cousas, que hai un proxecto tamén para rehabilitar o antigo arquivo, etc, etc, etc. E se están intentando ir pouco a pouco, claro. Non sale todo dun ano para ano, que máis quixéramos nós que ter resoltos en marcha todos os proxectos. Pero van, e moitos deles teñen e quedan con dotación orzamentaria para ir pouco a pouco poñéndose e abrindo. Porque realmente hai moita máis demanda. Afortunadamente o Concello ten dinámica social suficiente como para ir pedindo e reclamando máis sitio. Necesitamos unha segunda gardería, por exemplo, tamén, é dicir que hai moitísimos equipamentos que parece que son necesarios, e é necesario pois, seguir abrindo espazos. Hai demandas de temas de Alzheimer, de abrir unha unidade de Alzheimer tamén en Rianxo, é dicir que hai varias demandas que necesitan, e moitas delas son incompatibles unha con outra. Entón, ese obriga, pois, ás veces, a estirar o máis posible os equipamentos públicos, porque non casan, ás veces, mocidade con Alzheimer, apenas para igual algún momento puntual onde poidan ter algún tipo de traballo, e hai outras cousas que non dan, e polo tanto é necesario, os locais desde logo vanse camiño de ir pouco a pouco utilizando todos, pero por prudencia hai algúns que evidentemente só se abrirán ao 100% cando conten coas medidas de accesibilidade resoltas e estean feitos tamén os concursos correspondentes do mantemento. Bueno, visto, pasamos votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado. Pasamos ao apartado de rogos e preguntas, Rianxo en Común. Xa levamos varios anos co inventario de camiños a voltas. Gustaríanos saber para cando teñen pensado rematar ou en que punto está. En xullo do ano pasado procederon a facer unha corta indiscriminada na unitaria de Outeiro. Ante tal suceso, o noso grupo reclamou que se adecuara a zona e insistiu e instou a que este tipo de sucesos non volvera a ocurrir. Tamén despois desto, presentamos unha moción que foi aprobada por todos os grupos e volvemos a preguntar en plenos seguintes, onde se nos dixo que na primavera de 2018, como máis tardar, xa estarían estas actuacións en marcha. Vemos que pasou a primavera, pasou o verán e nada, que vemos que non están as actuacións feitas. Para cando teñen pensado facer esas actuacións? Sobre a subvención do IDAE, vemos que só quedan 2 meses. Gustaríanos saber en que punto estamos, se estamos fora, se non, que plans teñen para solventar o tema das luminarias e, sobre todo, o dos cuadros, porque saben que temos máis de 60 cuadros con falta de protección. Eso é unha cousa moi grave. Sobre o plan de emerxencias, sabemos se se adiantou algo ou aínda seguimos igual. Sobre a contratación pública tamén, queríamos saber en que punto estamos. Sabemos que houve algunha xubilación e que iba a haber contratación para reforzo de algunhas áreas, como pode ser a policía ou poden ser outras. En que punto nos encontramos na contratación pública? Xa pasaron máis de 6 meses da última xuntanza da mesa de seguimentos. Recordámoslo no pleno anterior. Para cando teñen pensado convocala? O rexistro de asociacións, para cando teñen van ter rematado dunha vez, por favor? Despois teño aquí un par de logos. As beirarrúas
de Leiro e Sorna teñen erva bastante alta. Agora que ven o inverno, pois ao pasar polo lado, pois te mollas. Rogamos que as limpen o antes posible. Na zoa de Palleiro, as canalizacións que recollen a auga da chuvia están bastante tupidas pola maleza que arrastrou a choiva. Rogamos que as limpen o máis axiña posible. Máis nada, gracias. Queríamos saber se xa se sabe oficialmente como vai quedar o servicio de pediatría e de matrona, porque da última vez, pois bueno, sabíase que ibas a xubilar, pero ainda non estaba definitivamente xubilada, e o pediatra, por visto, solicitou o traslado e concederonlo. Queríamos saber como vai a quedar. Incluso deberíamos de aproveitar a coyuntura, que non é nada novo, pero porque xa a principios desta legislatura se recordan, xa presentáramos unha moción no noso grupo para solicitar outro pediatra, porque realmente xa tiña un cupo bastante numeroso e agora creo que ten máis. Entón sería unha boa oportunidade de insistirlle que eu xa sei que máis agora estes días hai moita polémica co de pediatras, pero bueno, na súa man está formar pediatras e que o fagan, porque realmente temos que atender aos nosos nenos e nenas. No pleno pasado tamén dixemos que se procurara limpar os regos por onde se prevía que iba a haber algún problema de inundacións se non desaguaban ben. Entonces pasou nesas últimas chuvias, nas chuvias que tuvemos, pois que houve algunhas inundacións. Entonces pediríamos que se estudie, en algúns casos sería necesario poñer unhas canaletas formigonadas para que a súa limpeza sea máis fácil e non arrastre materiais de paso que baixa a auga que vai polo seu sitio. Na rúa Carbaxares de Abaixo se están aparcados, permíteselles aparcar aos dous lados. Se é necesario pasar un vehículo de emerxencias, pois é difícil. Decíamos que se estudia a posibilidade de que ao mellor haberá que prohibir aparcar nunha das marxes para que se poda garantir o paso deses vehículos e que poda salir, ainda que sea para atrás, mentre non se busca a posibilidade de que teña unha saída esa rúa. Queríamos saber tamén como está o alumeado do campo de fútbol da Lomba. Tamén queríamos recordar que xa fai varios meses, eu creo que xa non sei cantos meses, faláramos de que era necesario arranxar ou procurar buscar a maneira de que a xente que camiña, que é moita entre Auín e Rañó, pois o faga con a mellor seguridade posible. Sabemos que había de titularidade da Diputación, pero pedíamos que se les pedira esa actuación porque nos parece necesario para que a xente non corra perigo de que a atropelen. Saben que nos facemos moito fincapé na recuperación de fontes e teño que dicir que a fonte da Bacariza que levamos tempo pedindo que se rehabilite, pois está, creo que xa acabaron moi ben. Entón queremos que se siga facendo esas actuacións porque nos parece interesante que recuperar eses elementos á xente que vive ali. Creo que eso os animará a usar e a coidalo. Cito a Bacariza porque é a última. Tamén quería saber se nesa actuación houve colaboración de outras entidades, porque teño entendido que había, polo menos había rogado con axuda por parte de Montes, da Comunidade de Montes de Isorna, non sei se se fixo efectivo. Se non había que aproveitalo. A min fixeron o chegar. Eu entendo que deberíamos de intentar buscar colaboracións con outras entidades que podan aportar recursos, se os teñen, no beneficio de cousas para a comunidade da súa parroquia. Quería, agora que falamos de lavadoiro, o lavadoiro de Quintáns, non sei cal é a razón de que non termine de encher, non sei se ten unha greta ou se sabe algo. En ese entorno tamén, que xa dixemos varias veces, hai ali un muiño que se recuperou, hai uns anos, e xa dixemos que iba a estar invadido o tellado de hedras, por favor que se lles cortaran.
Bueno, antes xa falei das augas, que se limpen as reixas, acordounos agora porque cando salíamos pasábamos pola Praza da Manuela e ali tamén hai problemas de inundación, as reixas están cheas xa de sal e erva, que por favor as limpen. E nada máis. Gracias. Si se está traballando, queríamos saber se se está traballando nos contratos de basura e luz. Tamén queríamos saber se no edificio do Liceo se necesita permiso da comunidade de veciños do edificio para colocar o ascensor. Como rogamos que cando se fagan os presupostos do 2019 que convoquen xuntas dos grupos da oposición para poder consensualos entre todos. Tamén rogamos que intenten poñer un espello ou algo, porque na zona é unha calle que sale abaixo do novo galería do local. Para subir a carretera os coches aparcan bastante arriba, entonces non hai espello nin hai nada, non se pode, para incorporar a carretera hai que xa invadir bastante barrio para poder facelo. Entonces rogollemos que valoren de poñer un espello e facer algo para que non estén os coches tan encima aparcados. Por a nosa parte máis nada, gracias. Deste último valoraremos o do espello e aproveito tamén para colocar outra alternativa nos Carbaxales Pedra Vixía pode ser facer dirección única, facer un circuito Carbaxales Pedra Vixía, con que igual tamén resolves un problema de accesibilidade entrar por un sitio e sair por outro. Hai que valorar tamén. Hai tamén un problema de aceiras que igual tamén habería que incorporar. Creo que este ano os orzamentos xa foron prova tamén do traballo cos grupos para abordar diferentes sesións e creo que vais a facer igual. Entendo que o Liceo sí que vai ter permiso, xa está o arquitecto da rehabilitación para convocar unha xuntanza na que o Concello é o accionista non, un dos veciños mayoritario, e logo tamén temos o Aveiro detrás nosa a lei de accesibilidade, é dicir que agora danse facilidades para sempre que haxa problemas de discapacidade que se atende sobre todo son os problemas de discapacidade máis que os problemas que poida haber coa veciñanza. En todo caso, sí que ten permiso de costas, permiso de portos de Galicia, permiso que non sei, xa non sei cantos permisos hai. E logo, aparte, tamén se encargou un orzamento para un salva escaleiras pola parte de diante. Entón, as escaleiras que dan directamente na parte directa, se polo custe de adxudicación directa, se salvarían con iso, e máis, grazas á ordenanza que tamén ten o Concello aprobada desde hai pouco, tamén permite instalacións de rampas para discapacitate en terreos que son públicos. Entón, intentaremos solucionar o ascensor pola parte de atrás, pero tamén por diante intentar dar accesibilidade plena cunha rampa e cunha musal de escaleiras que se vai intentar acometer. Si se sigue traballando de alguma maneira cos contratos, a parte técnica está aí agardando e intentaremos pouco a pouco. Neste momento ralentizouse un pouco o traballo cos contratos, porque tamén o que quixemos foi que se adiantara tamén sacar os pregos de contratación dos proxectos dos POS, unha vez superado un pouco o escollo da lei de contratos e xa un pouco instalado un sistema un pouco máis áxil para sacar as contratacións, intentar sacar. Hoxe saían, xa digo, antes uns 6 proxectos por valor de 600.000 e queremos, antes de que acabe o ano, sacar outro grupo importante de proxectos para que todas as obras do POS 2018-2017, alguna que queda por problemas técnicos, que poidan sacarse e estar executados. O de Quintanso do Buiño tamén podía ser un destes traballos que a Comunidade de Monte, xa que non fixo nada na fonte da Bacariza, pois que tamén botaron a mão para isto. Digamos que ali xa non tocou, ali a obra basicamente era unha obra bastante, non digo rápida, porque houve colaboración veciñal dunha particular que permitiu atravesar pola súa finca, pola extrema da súa finca, unha tubería e recuperar boa parte do manantial. Entón, aí sí que houve sobre todo boa fe e o traballo da brigada que foi bastante rápido, restaurou un pouquichiño as unións da fonte e máis tamén para evitar que se escapara, cambiou o cano de aceiro inoxidable, pero sobre todo a actuación máis importante foi abrir ao longo de toda a finca e instalar unha nova tubería que nacera do manantial e levara directamente a boca de auga.
era máis fácil casi realizarlo directamente. En todo caso, se hai boa disposición ou coñecen da boa disposición da Comunidade de Montes, pois intentaremos, porque seguro que hai dos ou tres proxectiños importantes. Un deles é a rehabilitación rehabilitación non, a limpeza no castro das cercas que vai lanzar a Diputación, e tamén a vontade da comunidade de permitir realizar esa actuación no castro das cercas. Como ben decía, o camiño de Abuín e Rañón, engadiría tamén o que leva a Palleiro desde Rial, ese tramo que está tamén sin aceiras e que aí incluso hai varias casas, marxen dereito. Xa en varias ocasións se teñen solicitado aos responsables da Diputación. Eu que non sei é se este proxecto que salía a licitación a semana pasada para continuar desde Rial hasta a Ponte de Catoira no firme, pois contempla tamén unha das historias que eu lle demandaba, que era precisamente isto das aceiras. Para mí son importantes tamén ali, como ben o acaba de decir. En todo caso, tomo nota. Das reixas tamén noto da limpeza da Manuela, das reixas, sí que se limpou, a Cogea se estivo limpando nun episodio que tamén houbera a canalización tamén diante da casa, para evitar tamén as inundacións. Ese tamén sí que estuveron realizando a limpeza. Non creo que nos das reixas darei un toque tamén á Brigada de Obras. En canto ao armado do campo de fútbol da Lomba, pois estamos resolvendo un problema que arrastramos desde hai moitos anos, que non sei como se fixo a instalación, como se fixo ali a instalación e como se entrega unha obra que non ten unha instalación correcta. Entón, pois, acabamos de facer, había dúas posibilidades, foise a alternativa con Fenosa pois, de resolver ese tema e autorizouse. Agora xa depende única e exclusivamente de Fenosa a actuación, porque está autorizada a nivel económico, a actuación asinada, e xa depende exclusivamente deles resolver un problema. Non sei quen xenerou o problema, se a propia Fenosa, que antes tiña máis costume de deixar con luz de obra as cousas e empezar a funcionar. O caso é que tuvemos que resolverlo e asinar un contrato novo. Non sei se Fenosa anda a querer facer caixa, eu sospeito que en parte sí, tamén, de querer facer caixa con estas cousas. Tomamos nota dos regos, cando falaba dos regos, moitos deles, que eu mencionaba, algúns deles son da Diputación. Esas beirarrúas, eu creo que estaban neste momento limpando con tractor estes días as beirarrúas e os canales, todo desde o tramo desde Rianxo a Ponte de Catoira, incluso máis alá, hasta Bexo. Paseo a tarde non está. Non, con tractor estuveron limpando, e agora falta que veñen outra vez a man, pero a limpeza, digamos, con tractor sí que fixaron e continuamos. Espero que fagan todo, pero a limpeza, digamos, en contractor xa está feita por parte da Diputación, a que insistimos que era necesaria unha segunda limpeza este ano. Imagino que agora tocará a Salvos e tocará tamén a estrada a Tarragoña e tamén o cacho que vai da estrada da Diputación que baixa ao porto de Tarragoña. Servizo de pediatría e matrona, dependente dos Sergas, evidentemente, é o que con eles o que temos é simplemente a comunicación aberta para demandarlle que cubra. Non é a nosa responsabilidade, evidentemente, que se poida cubrir. Entón, a intervención fíxose, esta mesma mañá tiña xuntanza coa xerente de atención primaria, donde, de alguma maneira, comprometéronse de se hai demanda a ampliar os horarios da matrona. Sí, o que tiñan estipulado parece ser que a matrona tiña un contrato de 14 ou 15 horas, a matrona que estaba aquí, e que non podía facer máis horario que esas 14 ou 15 horas, que era pola lei. Esa matrona vai marchar e, en principio, adxudícanse 3 días, 7 horas, pero quedaron comprometidos en que si hai demanda de máis atención, que serían quen hasta de poñer a tempo completo unha matrona aquí. En cambio, a pediatría está pendente de resolverse un concurso de dotación de pediatras ao Concello, aos concellos, un concurso, digamos, a nivel galego, onde cada quen de aquí foise para Ribeira, e agora as vacantes van a escoller menos. E hoxe xa, vamos a ver, o problema, como tantos concellos, está o tema da falta de pediatras. Está habendo un problema de falta de pediatras que está causando moito problema, e esperemos que aquí o cubra realmente un pediatra, porque tamén pode ser que cubra a parte de pediatría sexa un médico de familia con un curso.
a tempo completo, iso sí, mantendo o servizo que tiñamos de unha persoa, un pediatra, ou este perfil, máis outra persoa, que viña creo que 2 ou 3 veces por semana, manter iso. E ese compromiso existe, de manter ao menos ese servizo. Non pararemos de demandar, efectivamente, que se cubra. Ahora, hai un problema xeral de todo Galicia de moitos centros de saúde de pediatras como especialistas, e aí depende un pouco de que os especialistas de pediatría, algúns centros grandes ou mesmo dos hospitais, en algún caso sí que está acudindo alguna especialidade. En outros casos están acudindo con médico específico para pediatría, pero con perfil, digamos, diferente, non tan especializado. E ese é o que se sacou dos. Con esa información que teño, habrá que estar vigilante para ambas as dúas cousas, que venha unha persoa que sexa competente, podendo ser que sexa pediatra, e logo que a matrona tamén que haxa por parte das mulleres e homens italianos unha reclamación para que poidan ampliar o horario, porque ahora viña, porque só daba unhas horas determinadas, pero que comprometeronse a meter máis xente ou darlle máis xente. Que a contratación pública se está traballando en varias das prazas que están, con vistas a que o ano que ven se cubran, ao menos, penso en arquitecto, penso en 2 policías, 2 policías non, 2 prazas de policía, alguna pode ser muller ou as 2, pero son 2 prazas de policía. Tamén arquitecto técnico, vaise traballar un pouco nesa cousa. O que se priorizou agora foi a dotación e a apertura das listas de contratación e algunha contratación ligada aos 2 escolas taller que está ben. Unha de orientadora laboral, que si que ven, un convenio coa Xunta, este é novidade, súmase unha persoa de orientación laboral, máis tuvemos que cubrir os 2 equipos de 5 persoas de cada unha das escolas taller. E máis tamén traballouse nas listas de sustitución de varias prazas, queda alguna por sacar, pero no momento que remate o proceso selectivo das escolas taller, que era o máis urgente porque empezaban xa, abordaremos a lista de sustitución para seguir cos contratos dos outros. Nos temos un convenio coa policía e as prazas seguramente vayan e se lle pida a academia que coordine o proceso de selección. Pasou tamén cos auxiliares, non se levaría desde aquí. Desde aquí únicamente teríamos que comunicar o ano que ven 2 prazas. De momento é o único que coñezo. Vale. Pero habría que modificar o convenio, non? Porque o convenio só era para os auxiliares. Non, o convenio nos firmámoslo para todo, non? Eu creo que para todo. Pasa que o ano pasado só era para auxiliares. Ahora nos teríamos que decir que temos 2 prazas vacantes de policía. Entón, eles farían o seguinte proceso selectivo que teña ali, convocarían tamén as prazas respectivas. Do IDAE, a última noticia que temos é unha de que está susanado todo o que había que susanar, que está pendente de firma. Ese é o correo electrónico que recibimos a nosa petición. E isto é do 27 de setembro. Desde aquela non houve ninguna comunicación máis. Está pendente de firma. Teremos que agardar, porque, obviamente, se torna un proxecto tal. Comentábame da corte indiscriminada de tal. Eu creo que ali fíxose xa unha limpeza importante. Aquí chamanlle corte indiscriminada, en outros sitios chamanlle brigadas anti-eucaliptización, incluso se fachendea de que a xente corte eucaliptos, acacias, e aquí cortamos eucaliptos e acacias no colexio. Carballos tamén. Carballos non. Carballos non. Podamos, non. Eso seguro. Derramados. Non se cortaron carballos. Carballos non, porque... Traigolle fotos aquí sin que... interesa, mira, agora me toca a mí responder. Tamén teño que aguantar que se chame corte indiscriminada, o que foi erradicar a presencia indiscriminada, eso sí, de acacias naquelo. E os veciños, moitos, ainda están vindo a día de hoxe para que lles derrame ainda máis as cousas, e pedindo que volva a talar, porque eso tamén pasou, que nos pediron que volvéramos, cortastes as acacias, a tal indiscriminada, despois convertiuse nunha petición de volver por ali, a volver a talar indiscriminadamente as acacias que medran. Claro, que, a ver, non se pode estar a todos, se se está en contra dunha cousa, non da outra. E aquí, neste caso, fixose unha actuación que eu entendo que incluso adiantouse a da limpeza das zonas e eliminouse totalmente o risco. E carballos, eu non digo que algún carballo pode ir no medio. Ora, a instrucción
E o que se está intentando facer ali e en todos os sitios, incluso na zona verde que se está generando detrás do polígono a beira do río Té, é eliminar os eucaliptos, as acacias e deixar que medren os carballos e que medren os freixos. E se está replantando incluso. Si foi algún no medio, erro, que tamén pode pasar, pero a idea que hai, tamén se deixaron algúns carballos e algún plataneiro na zona, é que se digan dando o máximo posible de sombra. Entón, que foi algún no medio? Pois puido ir. Que había algunha instrucción para que se cortaran eses carballos? Non. Que estaban, eu non sei, teria que preguntar e mirar. De todas maneiras, ali hai algún carballo, ainda quedan, e hai algunhas especies forestais que alguna está revivindo gracias á corta que se fixo. E desde logo a vontade era erradicar, e eu creo que se conseguiu que estuvera ese colexo a sombra permanente, rodeado de acacias, tapando as ventás, caendo en riba dos canalóns, indo contra as casas dos veciños, caendo sobre a valla, e iso erradicouse. Se iso é indiscriminado, pois eu creo que non é indiscriminado. Que se pode facer de outra maneira? Pois igual, sí, igual hai máis maneiras, pero en todo caso que é correcta, en algúns casos é igual a actuación das brigadas anti-eucaliptización que se fan en algúns sitios que arrasan con todo o que hai para intentar volver a plantar algunhas especies ou que as que hai que poidan sobrevivir. E iso foi o que se fixo ali. Inventario de camiños, esperemos, quedan 10 ou 12 camiños con bastante complexidade que teremos que resolver. Intentarei convocar, antes de que haxe o pleno, unha comisión para valorar entre todos, a ver se entre todas as vistas pois nos salen eses camiños resoltos para poderlo aprobar a poder ser antes de que remate o ano. Porque, digamos, que o que quedan son 10 ou 12 camiños conflictivos con versións contradictorias que igual o mellor, pois tamén algún é mellor deixalo sobre a mesa e deixalo pendiente de investigación e aprobar o inventario sin eses camiños e deixar para futuras modificacións o que haxe. E, bueno, máis ou menos creo que quedou casi que todo contestado. Se alguén do público quere dirixirse ao pleno, si, e facer alguna pregunta, pode facer. Que pedimos a nosa clase no auditorio. Ben, a nosa plaza. O noso sitio. Ben, hai moita forma de chamar, pero o auditorio é un equipamento plural onde pode ir todo o mundo e onde vai seguir indo todo o mundo. Sí, que vai estar aberto, non se vai deixar para ningunha asociación nin colectivo específico que pode impedir un uso plural do local. Hai outras solucións e hai outros equipamentos e hai outras actuacións que, se se quere buscar o sitio, van estar disponibles para todos os vecinos e para todas as asociacións. Pero o auditorio ten un uso plural, un uso aberto para moitas actuacións e non está especializado para o que algúns pretenden que quede. Entón, eu creo que ese equipamento ten ese uso e vai continuar tendo un uso plural. Eu quería saber porque nas actas non aparecen as preguntas do público e nas audicións, ali pon que se remiten as audicións, os vídeos que se toman na sala, pero resulta que cando ti pos o vídeo, cando se formula a pregunta, e non aparece, aparece cando ti respondes, pero non cando nos preguntamos. Isto é raro, porque ou aparece todo ou é que alguna cousa non debería aparecer. O audio. Sí. O diciriste o audio, que non se escoita ben o público. No, o público non se escoita nada. Se escoita, eu non sei se é un fallo o fallo é evidente, e é que a cámara apunta cara aquí. Non é por a visibilidade. Sí, e o maquiniño este, pois igual non chega lá. Intentaremos en algún momento poñer un audio no público. O que pasa é que hai que estar despois calados e cuidado tamén coas intervencións, porque igual sale algo grabado que non se quede e despois o lamentamos. Pero intentaremos buscar a solución. Entonces, como non vai escrito, non queda no audio. E despois quería saber para cando o conserxe do liceo, cando podemos dispoñer del, tamén que estamos esperando para a famosa comisión, a comisión para o centro de día, non sei se vos importa juntos grupos políticos. A nós realmente si nos importa porque estamos moi implicados personalmente en eso. É dicir que, bueno, que foi moita batalla que fixemos e cando vemos que o mellor en outros sitios os centros de día están costando 600, 700 euros da Xunta,
Si loitamos para tanto e que esa xente que non pode optar a él, pois sabendo que o camiño é moi longo para poder facer a formular o que é a solicitud e recibir a resposta, porque iso dura máis que un ano, pois moitos dos nosos non o van a ver. Entonces reclamamos atención. A comisión non entendemos por que non empeza a funcionar. Se hai comisións para outras cousas, por que non as hai para os nosos vellos? Estamos desesperados. Entonces queremos saber o que pasa. Si esos 314 días de peche, si van a ter a resultante de ter un centro de día que sea inaccesible ao poder adquisitivo de certa xente, pois non nos vale nada. Saber tamén se hai algún proxecto, se algunha das forzas políticas que están aí sentadas se interesaron porque é algún proxecto de funcionamento, porque por un lado temos a adquisición do edificio que sabemos que está pendiente de unha posible subvención, se non la dan ou non, tamén sabemos o contrato de financiación do que é a opción de compra, pero despois ven máis tempo. E iso unido á resposta que dentro do equipo de goberno lle dan a algún dos posibles usuarios que preguntan para cando será, pois sentimos que non foi para nada, que non valeu para nada. Entonces, botando man ese largo camiño da solicitud, e tamén botando man, que agora, por exemplo, xa salen axudas outra vez para facer, pero que te sirve? Non temos centro. Ninguna das centros sociales poden dicir, mira, fai formula a solicitud para cando teñamos o centro. Non hai esa posibilidad. Entón, por lo menos saber se hai algún tipo de proxecto que se poda facer. Queremos saber se está encaminhado hacia algo. A mí preocupa xa non solamente os meus. Eu teño estado en Campelo e ver xente que vive sola e que, bueno, que se non hai ningún vecino que o diga, se hai que fai caso ou non o asistente social de turno, pois se vai a estar amparada esa persona ou non. Esa é a miña pregunta. Fora do centro do día, eu paso por a vosa nave de obras na Carreira e sempre está aberta, por ser fechadas, porque queda moitas veces aberta. Bueno, no que é o centro de día, eu creo que incorporastes vos tarde, e hoxe faise unha actuación económica no Concello para que o único crédito que se vai solicitar é precisamente para adquirir o Pazo de Rianxín. É un esforzo grande, non é menor, é dicir, o que hai que buscar dinheiro, e hoxe, quedado un pouco o camiño aquelado, o único crédito que vai estar sobre a mesa para o Concello de Rianxo é 1.600.000 para o centro de día. Estamos pendentes de que nos conceda unha nova audiencia a nova Consellería. Nese momento reunirei a comisión para ver tamén a quen nos deixan ir, a quen nos deixan acudir a esa xuntanza, e tamén cos responsables do consorcio. Eu nunca neguei, e o dixen varias veces, que o camiño primeiro era o camiño do servizo público, de integrarnos dentro da Consellería. Eu creo que é o camiño que garantiza unha actuación correcta e garantida no ano. Calqueira outra cousa pode ser un camiño moi complicado e moi difícil para o Concello. Igual hai que velo ben, hai que velo ben. En todo caso, si que, como queremos cumplir o acordo de que antes de xuño estea comprado ese tal, estamos indo o máis rápido que podemos. Xa, pero esa é unha parte. Pero é a parte importante, porque se non hai compromiso do Concello en adquirir, non hai partes. Non podemos facer máis debate. Podemos enfadarnos moito, pero o que garante que podamos debatir e podamos estruturar un servizo ali é a compra do Pazo de Rianxín. É unha compra importantísima, e que hai que ser consciente disso. Por lo tanto, tamén pedimos que estamos indo, hai 3 meses aprobamos o orzamento co importe para comprar o centro de día. Hai 2 meses pedíamos un crédito a xuro cero, a débeda cero, débeda cero non fala, senón se me enfada, a xuros cero para facer iso. É dicir, que estamos traballando arreo para conseguir comprar Rianxín. Entón, tamén pido un poquinho de comprensión. Pero sabemos que iso non vai a ter dificultade alguna. Bueno, dificultade pensalo é fácil dicilo, pero despois 1.600.000 euros non é nada fácil
conqueridos, e nese traballo se está. É dicir, se parece fácil, No, pero quero dicir que hai máis cousas. xa sei que hai máis cousas, pero hai algunha que está pendente dunha xuntanza co consorcio para ver se nos admiten ou non, se nos deixan ou non, e ver un pouco o plano que hai. Pero Se nos deixan ou non construir, abrir. non, para ver do que sempre foi a vontade, que foi que houbera unha xestión pública do centro de día de Rianxo. Eso sempre o expresamos aquí, e eu a día de hoxe ainda o sigo expresando. Para min é o camiño fundamental, porque é o que garantiza para aquí o futuro. Calqueira outra cousa, hai que facer moi ben os números e ter moita especialidade, porque hai experiencias de peche de centros de día, moitas de peche de día. Entón, convén mirar centros de día reconvertidos en centros sociais, hai experiencias. Lugares pechados e tal, tamén as hai. Por tanto, eu pido que... Pero tamén hai experiencias de centro de día que se adquiriron, abriron ao moi pouquinho de adquirirse porque tiñan un proxecto por detrás de funcionamento, que a súa metodoloxía de traballo... E hai proxectos privados que, desafortunadamente, non ven ningún, todos son privados, porque se no momento en que pos na mans dunha empresa privada, é un proxecto de xestión privada. Entón tamén ese, eu non creo que sexa o camiño. Aquí sempre manifestamos a vontade de abrir. Non é do público que sí que hai exemplos de eso, de que despois se reunían e conformaban o que fora a metodoloxía. Intentaremos ter esa reunión. Eu estou agardando, xa digo, que nos xunte a conselleira, porque hai unha conselleira nova e o xerente do consorcio, e tamén plantexarle un pouco, tamén decirle, mira, isto está comprado, cal é a vosa última palabra? Eu creo que iso tamén o temos que facer. E se non, se a resposta é mantémonos no mesmo, nos tedes vos que buscar a vida, pois entón, efectivamente, nos buscaremos a vida de Rianxo. Pero espero que o primeiro que me preocupa moito é cumprir os prazos da compra, porque senón despois non é navegar no ar. Vale. Ben, eu da carreira tomo nota. Normalmente tiene que estar pechada, está o portalón aberto, pero o portalón exterior, non o... O portalón exterior, con a nada. O portalón exterior que está aberto. Moi ben, moitas gracias.